Son as 3:27 minutos. Atendemos a referencias culturais deste luns. A escritora Patricia Janeiro inaugura hoxe en Compostela as 25ª Xornadas Libertarias da CNT. Cunha conferencia titulada A hostelaría mata, a autora compostelá vén de publicar en edicións positivas a novela Manual básico de hostelaría, onde a propia experiencia da escritora serve para crear unha ficción sobre as condicións de traballo. Tiña moito material, porque o traballar en unha hostelería e ter moitas amigas que tamén estaban nesas, máis ou menos compartíamos experiencias comuns, entón, pois, despois de traballar salíamos a queixarnos dos nosos xefes, dos clientes pesados e todo iso, e iban saindo anécdotas, e as personalidades desas camareiras están sacadas un pouco de aí, aínda que non hai ninguna que se corresponda con unha persona en concreto, pero sí que están baseadas en experiencias reais. As xornadas libertarias da CNT desenvolveránse na Facultade de Filosofía en Santiago ata o xoves, cunha conferencia diaria ás 7 da tarde. Nos seguintes días, Carlos Taibo falará de anarquismo e revolución rusa, Xi Silveira de mercantilización turística do rural e Iria Presa do ronsel anarquista de Manuel Antonio.